Como a todos os anos, chegan as festas do Nadal. Son tempos de mirar atrás para avaliar as metas acadadas e as dificultades atopadas no camiño, novos retos no personal e enormes sacrificios da sociedade para loitar contra a pandemia da Covid. Tempo para recordar os que nos deixaron no camiño e tempos para agradecer o traballo e o sacrificio de todos, sanitarios, docentes, hosteleiros, comerciantes. Tempo para a responsabilidade e para cuidarnos, no que o distanciamento é o mellor modo de dar afecto aos nosos seres máis queridos. Tempo tamén para tomar impulso e para renovar ilusións de cara ao novo 2021. Tempo para a solidaridade e o entendemento, para a axuda e o respeto. E tempo para desexarvos a todos, amigos e amigas de Badalnovas, un bo Nadal e un saudable 2021.